Fernández. Ben, boa tarde de novo. A iniciativa que imos presentar agora nace dun contexto negativo, por desgraza, un contexto de recortes en materia educativa e, sobre todo, nun sector, nun colectivo, nun eido que non debera nunca recortarse, que nunca debera estar na balanza dos pagos, que é a atención á diversidade, que é o dereito a ter todo neno ou nena unha educación inclusiva. Ese dereito, xa o dixemos varias veces incluso no plenario, non se respecta. O valedor do pobo informou incluso que ese dereito se conculca porque se está recortando oportunidades a eses nenos e nenas para que sexan escolarizados no centro máis próximo á súa residencia. E non só iso, senón que resulta que aquela opción a que está derivando a administración educativa, que é ter centros de escolarización preferente, resulta que tamén a eses centros de escolarización preferente se lle recorta o persoal necesario para atender toda a atención á diversidade. Cando dicimos toda, referímonos a todos os alumnos e alumnas que teñen, lóxicamente, tempos de aprendizaxe diferentes e todos que teñen a súa casuística, pero tamén e, sobre todo, as persoas con diversidade funcional. Eu quero ler simplemente unha mostra da problemática destacada nas aulas por parte do propio da AMPA, que nos facilitou pois esta situación de diagnóstico. Podemos comezar, por exemplo, en infantil, nunha das aulas, dous alumnos con TEA, con retraso xeral do desenvolvemento, ausencia de linguaxe, retraso psicomotor, sen control de esfínteres, sen control de inxesta alimentaria. Precisa un apoio na aula a tempo completo e atención de coidadores. O diagnóstico, incluso das PANAES, así o garante. Noutra aula, outros dous alumnos TEA, coas mesmas características prácticamente, pero aquí ecolalia, linguaxe holofrástica, tamén se control de esfínteres, con autolesións, comportamento agresivo ás veces, e necesitan axuda na inxesta alimentaria. Precisan máis dun apoio, igual que na outra aula, a tempo completo, pero falamos de dous alumnos e falamos do resto da aula, que son 22 e no outro 20. Podemos seguir así, por exemplo, en primaria, tamén con alumno, unha aula de primaria con alumno TEA, dous alumnos con retraso na linguaxe, déficit de atención, outras, é dicir, falamos, lóxicamente, dun centro de escolarización preferente que xa o ano pasado, o curso académico pasado, tiña dificultades para poder atender a toda esta diversidade, e cando se dá o trámite de pasar de curso, en vez de atender a todas as reivindicacións e demandas xustas por parte do centro e por parte das familias, pois, ainda se lle recorta. Por tanto, o noso entender, isto é un atropelo. É un atropelo porque estamos falando de nenos que fan un progreso determinado. Por exemplo, había un neno que necesita axuda para andar porque ten un exoesqueleto. Ben, si se lle quita o coidador a tempo completo, o neno xa volve á cadeira de rodas e entón frénase un progreso que é indispensable para ese neno. Ben, se falamos dun neno que estaba aprendendo a controlar os esfínteres co seu coidador, se lle quitamos o coidador, o neno volve a ter cueiros e ás veces mexase neses cueiros e sigue na aula así. Entón, estamos falando de casos graves, estamos falando de que necesitan coidadores. Falamos de que necesita todo centro que se dote dos recursos suficientes. Suficientes, dicimos. Que quere dicir iso? Non ese número frío que chega por aí o inspector e di, bo, esto responde a un catálogo predefinido
en condicións de suposta normalidade, pero aquí falamos dun centro que necesita estar contextualizado perfectamente na tarefa educativa que brinda e que presta. E para cumplir con esas garantías necesita ter todos os recursos materiais, porque incluso hai baños que están adaptados pero non teñen dotación para facer a súa función, e persoais, que é sobre todo a iniciativa que insistimos que traemos aquí. Repetimos, hai aulas masificadas, falta profesorado de apoio, faltan especialistas en pedagogía terapéutica e audición de linguaxe, falta persoal cuidador. É dicir, conclusión, desleixo da administración que non fai o que ten que facer. Ben, lóxicamente nos pedimos que se cumpra simplemente co que nos pide as familias. Por que? Porque vostedes, como digo, chegan no verán e impoñen un marco de negociación. Vostedes chamanlle diálogo, chamanlle participación, pero nos chamamoslle un marco de negociación estreito, no que chegan cun número e dicir, bueno, hai que recortar para o año que viene. E entón, claro, vostedes chegan coa maior, e din 3, 4, e claro, cando ao final había outro número e son 2 que se recortan, a resignación e a aceptación por parte das equipas. Vostedes están obrigando a iso, absolutamente obrigaron a iso en todos os centros, e por iso tamén foron facendo un traballo de, digamos, casi de empresa de colocación, para que as direccións sexan cada vez máis afins, e coa LOMCE o están intentando lograr. Pero a xente cánsase, e asaen as familias a protestar, os pais e as nais deses nenos e deses nenas que ven o seu dereito a unha educación inclusiva conculcado. Porque hai que lembrar que aquí, durante un tempo, estivemos camiñando con dúbidas, pero camiñábamos con firmeza tamén, cara a unha educación que saía da segregación, cara á integración. Pero agora mesmo estáse sucedendo que xa non é camiñar da integración á inclusión, sino que volvemos a un contexto, ás veces, onde porque non se dan as ferramentas necesarias, están fomentando vostedes incluso a segregación. Pero non a segregación só por decir, vámonos a mandar a un centro de educación especial, que é a solución que ás veces se lles dá directamente, como aconteceu neste centro, ás familias. Pero logo eses nenos ali frean o seu progreso de forma brutal, porque necesitan ser escolarizados no seu centro de referencia, onde fan a súa vida social, a vida cos amigos e as amigas. Eso enriquece moitísimo. E onde están os profesores e profesoras necesarios, lóxicamente, se avanza. Pero se recorta, non se avanza. E se non se recorta, poderemos sair deste paso. Por iso nos pedimos, sexan valentes, saian desa teima de podar, de recortar, saian, edean. Porque imagínese vostede a situación, que sexan 3 cuidadores, 4, cando falamos de que hai un mínimo de 8 alumnos con necesidades severas de atención personalizada, e son todas as aulas simultáneas, eu pregúntome como se pode facer iso, cando hai só 3 cuidadores. É moi difícil facer unha educación inclusiva así. E cando teñen que facer unha saída, e ten que ir un deses cuidadores ou 2 deses cuidadores a unha saída, ás veces os recursos insuficientes provocados polos recortes fan que eses nenos e nenas non podan sair, porque se van os cuidadores con eles xa non queda ninguén no centro. E iso está acontecendo. E privar ese neno e nena dunha saída extraescolar a coñecer un museo ou a coñecer unha obra dun artista como Urbano Lugrís, pois é un hándicap que lle están causando vostedes cos recortes. Polo tanto, nós o único que facemos aquí é pedir estrictamente, ollo, os mínimos que nos solicitou a AMPA, os mínimos, que temos aquí o seu escrito. E por iso o Parlamento Galego insta ao Goberno Galego a que dote o CEIP de Vite de Compostela do profesorado necesario para garantir unha axeitada atención á diversidade do alumno escolarizado, comezando por garantir que este centro dispoña de 3 profesores
ou profesoras de pedagogía terapéutica, dous profesores ou profesoras de audición e linguaxe, e tres coidadoras ou coidadores, todos eles a tempo completo, porque resulta que, claro, se se manda a unha persoa que está dous días aquí, dous días noutro centro ou tres días noutro centro, pois eso tampouco é unha solución, porque se necesitan traballo a tempo completo no centro. Non se pode someter as persoas por riba a esa inestabilidade e a esa precariedade na que parece que temos que aceptar resignadamente e non queremos. Unha educación inclusiva merece todos os recursos necesarios e os nenos e nenas e esas familias o merecen. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias.